Preto de 4.000 persoas que viven en 90 concellos da provincia da Coruña beneficianse xa do servizo de teleasistencia da Deputación da Coruña. Ribeira, xunto con Narón, Malpica, Oleiros e Ferrol, figura entre os municipios con maior número de usuarios. Tras ampliar a cobertura, a Deputación traballa agora en introducir melloras tecnolóxicas que permitan avanzar nunha máis eficaz prestación do servizo. Prácticamente a 4.000 persoas estamos a chegar, case 3.900 concretamente, e aumentando, dada conta que este mesmo ano incorporamos 1.000 usuarios máis ao incorporar a cidade de Ferrol. Non? Estamos prestando servizo a 90 concellos da provincia, non só aos pequenos, sino tamén aos grandes, 90 de 93 concellos que se nutren do servicio de asistencia da Deputación da Coruña. Non? Ademais, intentamos ir desenrolando o mesmo, é dicir, agora mesmo estamos nunha fase de desenrolo tecnolóxico do servizo, de maneira que se pode prestar de forma máis avanzada, é dicir, que non tens que levar o colgante no peto, sino que podas en forma de reloj, que te xeo localiza e, por tanto, te permite sair do domicilio e non estar pendente do teléfono na propia vivenda. Non? A Deputación da Coruña destina anualmente 3 millóns de euros a este servizo, reforzando así a súa forte aposta polos servizos sociais. Preto de 3 millóns de euros que nunha corporación que ten 250 millóns de orzamento e non tendo competencias, a verdade é que a aposta da Deputación da Coruña con un incremento un 178% nos últimos 8 anos é un orzamento adicado a servicios sociais e protección social, a verdade é que unha das nosas bandeiras. O servizo é totalmente gratuito e pode solicitarse a través dos concellos. Ademais de recibir chamadas de control por parte dos operadores, os usuarios poden realizar chamadas para dar conta de calquera incidencia ou emerxencia sanitaria. Así, permanecen atendidos e acompañados as 24 horas, os 365 días ao ano.